O presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, participou hoxe na xornada provincial do terceiro sector celebrada no Centro Cultural Marcos Valcárcel. Un encontro promovido para dar visibilidade ao traballo que desenvolven as entidades sociais da provincia e reforzar a colaboración entre estas organizacións e as administracións públicas. A nova é o método, e o método é a escoita, e é empaparse desas necesidades, escoitar a todo o mundo que ten que aportar, evidentemente, porque con eso construese a política, a resposta política que temos que dar dende a administración. Así que eu quero felicitar, insisto, tanto a compañeira que tamén sei que escoita moitísimo, porque é a alcaldesa, igual que eu, e sabemos que os alcaldes ou escoitamos ou non nos enteramos de nada, e, por tanto, o que nos queda é deixar o sitio. E como nos gusta o que facemos, pois, lóxicamente, sabemos que esa escoita é o mellor traballo. Aproveitou a xornada para anunciar os resultados da convocatoria de subvencións para entidades sociais correspondentes ao ano 2026, que alcanza unha dotación histórica de 600.000 euros, o que supón un incremento superior ao 70% respecto do exercicio anterior. Suliñou, ademais, que a convocatoria deste ano rexistrou unha participación sen precedentes, con máis de 60 iniciativas presentadas, das que foron admitidas 58, o que representa 95%.